Coa asinatura deste convenio, Ámbar inicia o camiño para facer realidade un proxecto no que leva anos traballando. O Concello de Boiro cedeulle o uso deste inmoble no que se emprazaban as antigas casas dos mestres de Praia Xardín para habilitar 6 vivendas tanto de transición como de emerxencia social. A maioría das familias que nos estuveron arroupando xe aquí pois son familias que veñen demandando desde fai anos pois un servicio como o que vamos a poñer a funcionar en este edificio que hoxe nos ofreceu e nos cedeu o Concello de Boiro. Son vivendas de diferentes tipos, vivendas de transición, vivendas para aprender a vivir, vivendas que son necesarias en algúns casos para emergencias familiares e emergencias sociales. Tras este primeiro paso, Ámbar traballa agora na implicación doutras administracións e entidades para conseguir fondos que permitan a rehabilitación e equipamento do inmoble, co obxectivo de poder dispoñer canto antes deste servizo tan demandado polas familias para seguir a promover a autonomía das persoas con diversidade funcional. É importante que as persoas teñan os apoios que necesitan para poder ser persoas autónomas. O que non é de recibo é que unha persoa con discapacidade no século XXI se son un problema para a súa familia, e en moitas ocasións o é porque as familias pois non teñen os apoios que precisan, e Ámbar está a brindar ese tipo de apoios, pero sobre todo poñendo a persoa no centro, empoderando a persoa para que a persoa cos apoios que precise tome as rendas da súa vida e sea un cidadano máis. Ademais do convenio con Ámbar, o alcalde destacou outros proxectos que están en marcha nas vivendas dos mestres, como a construción do centro de día de Agadea, que xunto coa reforma da Praza Central suporá unha profunda transformación da zona emprazada nun entorno privilexiado. Basta dicir que estamos nunha zona moi boa do centro de Boiro, rodeada de centros educativos. Temos aquí ao lado tamén o centro de día, temos a Galiña Azul, temos o CIP Praia Xardín, CIP Santa Baia, tamén o IES Praia Xardín, e bueno, este é un traballo que levamos realizando desde fai anos dentro do Concello de Boiro, de recuperar previamente estas vivendas antiguas que eran dos mestres que estaban en desuso. O primer paso foi poñernos en contacto ca Consellería de Educación para facer esa reversión desas vivendas a nome do Concello. Ese traballo se realizou e depois era darlle ese uso, non? Darlle ese uso e darlle unha segunda viva. E, bueno, dentro do Concello pois, vimos que creo que tiñamos que crear aquí unha zona, unha área non só educativa, sino tamén social.